A 61ª edición da Feira do Viño do Ribeiro foi presentada esta mañá na delegación da Xunta en Ourense. Comeza a conta atrás para un evento senlleiro e unha feira de tradición e esforzo. Os viños do Ribeiro teñen gran sona e tradición milenaria. Este ano a feira desenvolverase do 3 ao 5 de maio, con 36 bodegas e colleiteiros presentes. A feira mantén o formato con algunha novidade detallada polo presidente do Consello Regulador. O alcalde César Fernández destacou a importancia de poñer en valor un ano máis o esforzo e traballo detrás do seu motor económico. En principio apostamos por manter, como somos certamente conservadores, no sentido de que aquilo que está ben, pois mellor é tocalo somente en aspectos para melloralo. O formato que mantemos é o formato tradicional, con 3 innovacións, basicamente. A primeira, que máis teño que darlle gracias públicamente a César, o delegado, porque recuperamos, xa hai unhas semanas, recuperamos a elección do cartel mediante un sistema pois de concorrencia competitiva, cousa que levábamos 2 anos sin poder facer así por cuestións alleas ao Consello Regulador, e ademais implicamos moito máis a poboación, neste caso basicamente de Ribadavia, na súa elección. Por lo tanto, primeiro motivo para darlles as gracias e os parabéns ao Concello de Ribadavia, porque creo que foi un acerto, sobre todo coas casi, creo que foron 300 persoas que visitaron esa exposición e que votaron para que este cartel, xunto con despois un xurado profesional, pois fose o elixido. Por lo tanto, é un motivo máis polo cual se cumple unha máxima que tiñamos, César, lémbrate, nesta edición, que era que a poboación, sobre todo Ribadavia, vivise moito máis de preto o espírito da Feira do Viño. A segunda gran innovación tamén ven máis ou menos por esta vía, e é que máis alá do horario do recinto feiral, que sabedes que pecha ás 11 da noite, quixemos que ese espírito da feira é trasladalo a Ribadavia, o casco vello de Ribadavia. Por lo tanto, aínda que pecha ás 11 da noite, a festa vai a seguir durante unhas horas máis con actuacións musicais. E a terceira gran innovación, que tamén aplaudo, por iniciativa do Concello, é transformar toda unha zona que había un pouco difusa e ás veces incluso pouco atractiva de folk trucks nunha zona de restauración. Somos unha comarca e un concello netamente vitivinícola, e a verdade é que para nós exaltar e valorizar un produto que é ao mesmo tempo a razón de ser da nosa comarca, a verdade é que é un motivo de celebración. E por iso agardamos que esta 61ª edición da Feira do Viño sexa un ano máis un éxito que nos permita trasladarlle a todo o público que nos visite en Ribadavia do 3 ao 5 de maio, que nos permita trasladarlle non só a excelencia dos nosos viños, sino tamén o enorme patrimonio que temos no noso concello, a natureza da comarca do Ribeiro, e ver tamén o carácter acolledor das xentes de Ribadavia e das xentes da comarca do Ribeiro. Por iso eu quero aproveitar esta rolda de prensa tamén para convidar a todo o mundo da provincia de Ourense e de fora da provincia de Ourense que se acheguen a disfrutar de Ribadavia, do Ribeiro do Avia, do Ribeiro de Miño, do Ribeiro do Arnoia, do Ribeiro en todas as súas múltiples manifestacións que estarán concentradas durante estes 3 días na Alameda de Ribadavia. Dende a Xunta de Galicia, o novo delegado territorial, ademais de dar a noraboa por unha edición máis con pregoeiro de honra, destacou o afán de querer seguir apostando polo sector vitivinícola e pola creación de emprego e eficiencia. Desde a Xunta de Galicia, o traballo que estamos a facer e seguimos a facer, apostando por as variedades autóctonas, pola recuperación das zonas históricas do viñedo e pola calidade. Tamén, sin quitalle tamén protagonismo os meus compañeiros de mesa,
quero fazer mención ao honor que supón contar cun pregoeiro como Celso Rodríguez Padrón, presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Madrid e natural de Ribadavia. É un honor que na Feira do Viño se conte con el.